Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Temos hoxe unha tertulia cargada de cuestións que comentar. Hai datos do paro, hai tamén barómetro do CIS e, por suposto, como a todos os días, estamos moi pendentes da precampaña de cara ás eleccións europeas do día 25. O Goberno, a Xunta e o PP aplauden os datos do paro do mes de abril. Baixa en 111.000 o número de persoas apuntadas nos servizos públicos de emprego. En Galicia hai 6.300 persoas menos rexistradas nesas listas. Di o presidente Rajoy que está animado e que está esperanzado, que se demostra que se vai rompendo a tendencia de destrucción de emprego, pero que aínda queda moito por facer. E tanto que queda. En Galicia os sindicatos están que botan chispas con estes datos. Dende a CIGA alertan de que máis do 90% dos contratos que se asinaron son temporais e en Comisións Obreiras e UGT alertan de que hai 130.000 persoas en Galicia que non perciben ningún tipo de prestación nin de axuda. Por suposto, hoxe na tertulia imos analizar eses datos. En canto o barómetro do CIS deixa varios titulares que comentar. O PP mantén a súa vantaxe sobre o PSOE, 5,7 puntos. O paro segue sendo a principal preocupación dos cidadáns, seguido da corrupción, e logo hai tamén algunha cuestión no ámbito territorial que é interesante de comentar. Medraron nos primeiros días de abril os partidarios de non facer cambios no estado das autonomías e os partidarios de suprimir as autonomías. Esas enquisas se realizaron xusto uns días antes da votación no Congreso que rexeitou transferir a Cataluña a competencia para convocar a consulta soberanista. No tocante á campaña electoral, hoxe confirmaban dende o PP que a plana maior do partido estará aquí en Galicia facendo campaña. Estarán Rajoy, a vicepresidenta Sáenz de Santamaría, Ana Pastor, Esteban González Pon e o cabeza de lista Miguel Arias Callete. Estes son os temas para hoxe, estes e algún outro, e os nosos convidados: Maite Cancelo, profesora de Económicas da Universidade de Santiago. Hola, Maite. Hola, que tal, benvida. O sindicalista Xan María Castro. Que tal, Xan? Benvido tamén. E o licenciado en Económicas José Ramón Rei Couselo. Que tal, José Ramón? Benvido. Bueno, pois o primeiro é comentar, como dicía, os datos do paro. En Galicia, abril remata con 270.000 parados apuntados nas oficinas públicas de emprego. Hai 20.000 parados menos rexistrados con respecto a hai un ano. A conselleira de Traballo, Beatriz Mató, destacaba que ese descenso de 6.300 parados en abril é o maior que se rexistra nese mes desde 1996, pero os sindicatos destacan que só hai 3.400 novas afiliacións, o que os leva a dicir que ou ben a xente non se apunta nas oficinas de emprego ou ben marcha a buscar traballo fora. Como se ven na mesa estes datos? Son esperanzadores, como nos din dende o Goberno central e dende o Goberno da Xunta? Hai aínda moitos motivos de preocupación, non se ve aínda a luz ao final do túnel, como din os sindicatos. Vou comezar por Xan María, porque despois de tantos anos analizando datos do paro, eu creo que sabe facelo, pero vamos, sobradamente demostrado. Sí, bueno, por suposto, hai que alegrarse polas persoas que atoparon emprego, eso por suposto. Hai algo que indica que podemos estar tocando fondo, probablemente, non? Pero non vexo tan claro que esa tendencia aínda se marque con claridade, e aí hai varias cuestións, non? En primeiro lugar, hai diferencias entre o paro registrado e o da enquisa de población activa. Outras veces se notan menos, non? Pero esta vez, como vimos de unha situación que era de bonanza e logo caemos en unha etapa de crisis, probablemente se notan máis tamén esos desaxustes, non? E en todo caso, o que sería bon era que isto non só se estabilizara, non? Senón que tamén dera pé a abordar toda outra serie de problemas como é o
o do reparto da riqueza, digámoslo así, aínda que a veces o que toca da riqueza, cando non é moito, pois non podemos siquiera decir que sexa riqueza, non? E que esa debe ser tamén unha das preocupacións, aparte de manter esta tendencia. Con respecto ao que se decía, a mí me parece lógico que os sindicatos reivindiquen un traballo máis estable, claro, porque vemos que en determinados momentos se poden producir estos repuntes, pero que logo, cando acaba o período estacional, volvemos a estar outra vez como de antes. E iso ten que ver xa con moitas cousas que posiblemente non sea excesivo tocalas todas, pero é si ahora, de verdad, tocamos fondo e empezamos a crearse emprego, actividade outra vez, como é o reparto da riqueza e tamén por que tipo de tecido productivo apostamos. José Ramón, concordas con Xan María? Sí, en moitos aspectos. O primeiro que, efectivamente, hai un dato certo que son os 111.000 personas que parece que atoparon un traballo. Coincido con Xan María no sentido de que nos sentimos ou deberíamos sentirnos felices por esa nova situación, pero é certo tamén que de esos 111.000 hai un 50% que son directamente achacables ou imputables a situación que se dá estacional, é dicir, vinculada ao tema de vacacións de Semana Santa e temporada veraniega. É certo tamén que o mes de abril, históricamente, sempre foi un mes, salvo 2 anos, e 2 excepcións concretas, que creo que foi 2008 e 2009, onde se xerou emprego. Hai un tema que tamén creo que hai que poñer encima da mesa, que efectivamente gran parte do traballo que se está xenerando é traballo precario, no sentido de que son ou ben contratos temporais ou incluso por horas. Eso afecta sobre todo fundamentalmente ou ben as mulleres maiores de 50 anos ou os mozos e mozas que se incorporan por primeira vez en algún caso ao mercado laboral. E despois outro dato, nos preocupa o ritmo de xeración de emprego. É dicir, con 60.000 empregos, digamos, descontado no tema da estacionalidade, pois tardaríamos ni máis ni menos que 75 meses, 12 anos e 3 meses en atopar unha situación de ocupación, digamos, para aqueles ciudadanos e ciudadanas que están en situación de desemprego. Estamos falando de 4 millóns e pico de traballadores e traballadoras. Bueno, non ves moitos motivos para congratularse. A ver, eu creo que o que non se pode, e isto decía o presidente do goberno pola mañá, e ten razón, e se pode ser cenizo, no sentido que ninguén se debe alegrar porque as cifras de paro non son as que todos e todas quixéramos, sin excepción, e tampouco podemos decir que son unhas cifras catastróficas, porque non é así. Xa digo, con matices, habrá que ver a tendencia se estabiliza de cara ao futuro, pero, bueno, os datos son os que son. Maite, ti que pensas? Hai varias cousas. Unha, hai que ter en conta que estamos, que a economía española, e polo tanto tamén a galega, estivo durante un moi longo período de tempo baixo unha crisis profunda e letal. Estaba na UBI. Está saindo da UBI. Como está saindo? Saltando? Non, non pode sair saltando, sae con muletas. Empeza con un crecemento lento, pero crecemento progresivo. Que me dá a mi esperanza? Unha, que ese crecemento, as previsións están sendo a mellorar día a día. Xa non polo goberno de España, ni tan siquiera por Unión Europea, sino por esos organismos que temos neste país, que fan predicción económica desde fai 30 anos, e que están a revisar esas previsións de crecemento. Eso un pouco é que para o ano que ven o crecemento va a ser probablemente casi o dobre do deste ano. Eso punto 1. Punto 2, se non hai crecemento económico, se non se xenera actividade económica, non pode haber creación de postos de traballo, porque é a propia actividade a que reclama máis persoas para fabricar uns produtos ou para otorgar, para dar uns servizos que a xente está a demandar. Por lo tanto, ten que haber actividade económica para que poda haber emprego no país. Punto 3. Fai unos meses, a maior parte dos economistas estaban co famoso dato 2% de crecemento do PIB para que se poda xerar emprego. Eu naquel momento dixen, non ten por que ser, porque iso é un dato que se calcula a través dun modelo baixo unhas perspectivas, baixo unha legislación, unhas condicións macroeconómicas que mudaron. A unas para ben, outras para mal, pero mudaron. Por lo tanto, ese 2% non ten por que ser esa cifra máxica, necesaria na que temos que crecer para xerar emprego. A canto estamos crecendo ahora mismo?
0,4%. Que estamos a ver con un 0,4%? Que xa de unos meses as tasas de variación foron mudando, ¿no? Iban en caída, tanto as de paro como as de afiliación, e empezaron a ser menos malas, pouco a pouco menos malas. E agora estamos xa, parece que entrando na banda, nesa línea, ¿no? No paro con tasas negativas e en afiliacións en España xa 2 meses seguidos de afiliación, de crecemento de afiliacións na Seguridade Social, e en Galicia tamén este primer mes con un dato positivo de afiliacións. Pero xa digo, con un crecemento do PIB que todavía é moi pequeno. O resto do ano é cando o PIB pegará ese acelerón, que pode ser maior se o mercado de traballo siga a evolucionar, porque eu penso que está a evolucionar positivamente. Non o que queremos, pero sí positivamente. Si este mercado de traballo evoluciona, si evolucionar ben, que quera decir eso? É como pasar do círculo vicioso no que estábamos, todo mal, unha cosa va mal, todo o demás va mal, a un círculo máis virtuoso, non? Porque os traballadores poderán consumir máis, porque o Estado terá que pagar menos por desemprego, e polo tanto, eso pode facer tamén de tirón da propia economía. Polo tanto, é como estamos dando pasos, e esos pasos se poden ir acelerando en función de que vaya funcionando todo. Pensamos, onte saliu tamén o dato de matriculacións de vehículos. É certo que era positivo. Que era positivo. É certo que unha parte do aumento da matrícula se debe ao plan PIB, pero tamén é certo que se non hai cartos non se cambiou coches, agardamos. Se aproveita o plan, pero tamén porque hai unha melloría. E ademais, foron os tres grandes bloques, non? Que os particulares, aumentaron as matriculacións de particulares, aumentou moito tamén a matriculación das empresas de aluguer de coches, porque están vendo que as previsións do turismo están a mellorar e, polo tanto, están a reforzar a súa flota, e tamén as propias empresas, que levamos os datos de rating, creo que estaban no chan, e están empezando tamén a repuntar. As propias empresas están xa empezando tamén a investir, non? En este caso, a través, o análisis a través dos coches. Bueno, pois Maite ve Polo motivos tanto, para veo esperanza. que están a darse pasos, claro. O que digo, estamos con muletas. E a cuestión é que os pasos que se den a partir de agora, que se siga traballando para consolidar estes datos de crecemento, para continuar mellorando a productividade, que é moi importante a hora de que va a pasar logo co emprego, o que está a acontecer coa productividade no país, e continuar traballando para que estes datos, estas previsións, porque estamos a falar de previsións, se manteñan e incluso se podan ir, se consoliden e se podan mellorar. Xan e José Ramón, despois do que apuntaba Maite, que ve moitos motivos para a esperanza, que vamos a ver, a mí me parece que hai que recordar unha cousa, ¿no? Que a veces me parece que non se ten demasiado en conta. Esta foi unha crisis que non só se deu en España, se deu prácticamente a nivel mundial, e na referencia que temos inmediata é que a Unión Europea tamén se deu. Estamos recuperando algo que en outros países empezou a recuperarse antes, non esquezamos isto. E desde logo eu non vou a decir que a nosa situación sea peor que a de Grecia, ni siquiera que sexa igual, porque non o é, ni siquiera de Portugal tampouco, non? Pero creo que tamén debemos chegar á conclusión de que a nosa situación é bastante peor que a de outros países, non? E que é verdad que se poden observar síntomas de melloría, pero de melloría desde moi abaixo, claro. O digo incluso polo de matriculación de vehículos, non, que decía Maite. Claro que ten que chegar un momento en que despois de un período en que haxe un retroceso na adquisición de determinados produtos se recupere. E naturalmente que cando se recupera non é cando estamos peor, en eso estou de acordo, non? Pero que tampouco botemos demasiado as campas ao bo. Porque aínda hai unha marxe de porcentaxe, o sea, a marxe que temos é moi grande. Ese é o tema. Hai un 30% dos españoles que din que entre este ano e o que ven pensan mudar o vehículo. Que tamén está moi relacionado coa propia confianza que hai no país. En este sentido, as boas noticias económicas que salga a Unión Europea, que salga a OCDE, mellorando esas perspectivas económicas, tamén fai que a confianza do consumidor aumente e que empecemos a tirar desa demanda interna, dese consumo interno que é uno dos resentidos, non? O ano pasado a maioría dos datos viño por los sectores exteriores, fundamentalmente por exportacións, pero este año xa o consumo interno está empezando a repuntar e todo indica que pode mellorar
dado esa melloría da propia confianza dentro do país. Xan, non sei se quedaba alguna cousa por dicir logo José Ramón, sí. No, quero dicir, porque unha das cousas que iba a dicir precisamente a comentaba ahora Maite. Claro que hai o repunte das exportacións, por suposto, xa desde fai un período de tempo bastante amplio, pero que eso, se non se equilibra co do consumo interno, e aí é onde teño eu a dúda, porque se vemos un mapa do que a población que quere traballar, pois unha parte está en paro, pero ademais non recibe nada, non? E outra parte tamén colle emprego, pero non empregos seguramente que son os que se quixeran tanto a nivel de remuneración como de estabilidade. E entón aí é a dúda, se se pode manter unha demanda interna sostida no tempo con ese tipo de emprego. Esa é a incógnita que hai. E aí, eso sí que tiña que ser unha preocupación. E eu creo que aí era onde debería haber pois, unha certa sintonía entre todas as organizacións. Eso digo, sindicais, empresariais e incluso os partidos políticos. José Ramón, sí. A cuestión, a ver, apuntaba ao principio, cando facíamos mención a estas cifras de empregados, de novos empregados. Falábamos de que hai, e eu creo que hai coincidente, non unha visión exclusivamente partidista, digamos, eu creo que hai unha certa coincidencia en plantexar de que, bueno, gran parte dese traballo que se está xenerando é precario. Isto creo que é así. Incluso onte tiñamos Naceu e din que iso é o de menos, que o importante, que non nos poñamos exquisitos, non? Dicía por aí alguén da COE. Este é o responsable da Concepción de Empresarios de Galicia que decía que iso do traballo de calidad ou algo así, bueno, que sería un término obsoleto, non? Bueno, me parece unha frivolidade, que é unha persona que ten unha tan alta responsabilidade debería, cuando menos, ponderar os seus razonamentos públicos, porque, xa digo, unha situación de crisis e de alarma social, como son os 4.800.000 parados, con isto non se debería xogar. Antes comentaba Maite que, bueno, o crecemento dun 0,4, hai un barómetro, un informe de primavera da Comisión Europea que decía que as previsións do goberno de España eran de 1,4 de crecemento do Produto Interior Bruto, que agora baixaban nunha décima, mesmo se falaba xa de un endevedamento de 100% da pública, 100% de PIB, e incluso se decía, ademais, non eran especialmente optimistas en que no ano 2014 ou 15 se fora a xenerar emprego, é dicir, digamos, vayamos a baixar as cifras de 24-25% de paro, non? É certo que comentabas que, bueno, con índices ou con crecimentos de Producto Interior Bruto de 1,5 ou 2%, si se pode xerar emprego, no sentido que, bueno, esa lei de Ocu que nos comentabas na facultad, non, parece como que está superada, e o modelo dos anos 70 que agora, incluso Funcas e moitos economistas de prestigio, pois sí que están cuestionando. É dicir, non se pode establecer, digamos, unha porcentaxe exacta en termos de creación de emprego, non? Se hasta agora, bueno, pois se aceptaba 2-3%, agora hai, bueno, pois dúbidas de que esa porcentaxe non vai a ser menor, sobre todo tamén porque no caso de España se ten destruído moito emprego. É dicir, entón, desde o punto de vista da productividade, é certo que seguramente hai unos ratios bueno, que son máis ou menos interesantes, é dicir, no momento en que pode haber unha reactivación económica, seguramente as empresas sí se animarán a contratar, eso seguro. Por lo tanto, é posible que a esos porcentaxes, ¿no? De un 1%, 1,2, 1,5, etc., se poda xerar emprego. O que sí que é certo que hai cada vez máis unha brecha moi potente, creo, entre os países do norte e do sur de Europa, eso é así, países europeos e do sur de Europa, despois dos axustes, desa política de austericidio, creo que é bestial, e sobre todo con unha contracción e con unhas medidas moi lesivas para os intereses dos traballadores e traballadoras, sin excepción, que fan, como comentaba antes, que aflore o traballo en precario, que cada vez se empobreza máis as capas, digamos, máis populares. Bueno, un dos temas que, xa digo, nos fai ver esta situación económica en termos de crecemento con prudencia. Ora, desexando que efectivamente suceda. Bueno, pois niso estamos todos. Maite, moi breve, que pasamos xa a outros... O tema do crecemento, 1,4. O goberno, eu penso que está sendo moderado, cauto co tema do crecemento. Funcas, Ceprede, apuntar un crecemento maior. Cando empezas a crear emprego, a principio o empresario empeza a contratar de forma temporal, de forma... A medida que o crecemento, de forma prudente, a medida que o crecemento se vaya consolidando, eu penso que esa contratación tamén irá a mellorar. Eu prefiro non compararme con Alemania porque a austeridade de Alemania
é o que nos pasan logo nos, e a temporalidade da Alemania cos mini-jobs, o en Reino Unido, tampouco é o que queremos importar, non? Por eso non comparar, porque a brecha habría que analizarla polo miúdo. Oye, facemos pausa para a publicidade, que consumimos xa moito tempo e temos que entrar xa no tema do barómetro do CIS na precampaña das europeas, así que facemos agora o descanso e á volta falamos xa desas cuestións máis políticas e deixamos a economía un pouco ao lado. Non tanto, non? Porque sempre está a economía relacionadísima ca política, pero facemos pequeno descanso e volvemos de contado.